Estamos no barrio de Soutoxuste, no concello de Redondela, e aquí ao meu carón están as chamadas Pedras Abaladoiras, detrás a illa de San Simón e máis a fondo o estreito de Rande. Esta historia contouma meu pai, que casou aquí nos anos 50 e viviu en Soutoxuste. El era mariñeiro, como primeira profesión que tivo depois do casamento, e saía todos os días nunha gamela a pescar por toda a ría. E el coñeceu outros mariñeiros desta zona e entre todos contaban historias sobre este lugar. Nas Pedras Abaladoiras aparécese unha moura tamén sobre elas e ten unha particularidade moi curiosa que me contaba el, que lle cantaba aos mariñeiros, pero cada vez que os mariñeiros a escoitaban cantar, iso significaba que ia haber unha desgracia no mar ou que ia haber moi mal tempo. Era como un aviso aos mariñeiros de que non se metesen ese día a pescar e a remar porque podía haber ese tipo de desgraza. Tamén me contaba el que cando algún mariñeiro colleu o seu barco e empezaba a remar cara a ela, porque a escoitaban cantar desa maneira e a miraban encima destas pedras, ela o que facía inmediatamente era lanzarse ao mar e desaparecía debaixo das ondas. Samoroxaina, según a lenda, é unha serea que habita nas Islas do Farallós, concretamente na cova de Xambello. Dice a leyenda que cando fai moito mal tempo, que se subes ás rocas, toca o corno e ponse a fiar cunha roca facendo calcetís para o frío, para despois regalarles aos mariñeiros. Esa é unha versión. Despois é a versión das mulleres dos mariñeiros que dicen que toca o corno para atraer aos barcos para que os mariñeiros se vayan ás pedras. Os mariñeiros dicen que non, que os avisa dos temporales para que se abran das pedras, porque o Farallón é unha isla que está moi bravía, onde ela ali está pescando, come mesillós, conchas marinas, ten unha cueva ali que moi adornada de eso, esa que conta a leyenda. Unha vez ao ano, os mariñeiros, os pescadores, traena, pescan cunha rede, traena a puerto, e celebrase un xuicio. Celebrase un xuicio, en donde hasta agora sempre se leva a suelta, porque a maioría dos mariñeiros queren que se a suelta porque senón quedarían sin ter que nos avisara dos temporales. Ela é unha serea, de cara non é moi guapa, ten un corpo esbelto, ten o rabo como unha serea, é un pelo moi largo, un pelo loiro moi largo, é moi atractivo, está peinando cun peine, está fiando ca roca, ao mesmo tempo toca o corno, cando hai mal tempo toca o corno para avisar de que están cerca das pedras. Ten a cova de Xambello, sí, unha cova que hai polo norte da isla de Sombriza, pola parte norte, que é onde é máis bravío, que a cobra realmente estuviñou nela, a cobra existe. É unha furna que atravesa a isla Sombriza de un lado ao outro, de norte a sur. Eu non a mirei a moura, o meu marido penso que tampouco. A Poza da Moura, ao fondo de todo non pode chegar, porque aí hai unha cousa que como un subterráneo. Entonces, esa poza, dice, a Poza da Moura era unha muller que salía como unha ballena, pero que era da mitad para baixo pescado, e para arriba era unha muller, unha persona. Entón salía ao flote, pero sabe Dios por centos de anos que pode haber, salía a flote a peinarse e a prepararse. Era un... Pero cando miraba xente... A peinarse en onde? Onde se poñía a peinarse? Encima das pedras. Das pedras, unhas laxes que había ali. A moura tiña que ter uns días como para tomar o sol. Saliría no verán, non sei. Ou saliría moito no verán. E podería respirar tranquilamente na agua. É que nós somos xóvenes, nós iso oímos os nosos pais, sempre. Claro. A Poza da Moura. A Poza da Moura. Sempre a Poza da Moura, Era como, vamos ao exemplo, unha ballena é igual. Míralas, ou unha ballena, ou deses, delfín, deses que saltan na agua, e que o último, abaixo, que é unha ala. Si, pero para arriba, o peixe ten a cara de peixe. Claro. Era que ela tiña unha cara de muller, como a Belena, que dice que se peinaba con uns peines. Pero claro, díceno. Dicen que os peines que tiña que eran de ouro. Quen mirou iso, meu filliño? Pero quen mirou iso? Iso pode ser cada quen non mirar. Meus pais, polo menos, xa non dicían así. Claro, os pais dela que se viviran agora tiñan cento canto. Boa. 130 anos, polo menos. Mais. Iso
sabendo atrás. Aí a Moura tuvo que haber esa... Non sei por que lle Pero chamaban así. o que digo eu, que onde está? Porque por onde escapou? Diliño non se vive sempre, pudo morrer.